Pois claro que sí, sería bastante orgulloso para min, pois eso, competir con Galiza a nivel internacional, por que non no futuro. O sentimento que tes cando realmente podes competir coas túas cores, para min, dende logo, merecía moito máis a pena as competicións feitas así, aínda que non fosen de primeiro nivel internacional, que ir a competicións de primeiro nivel, que van, ao final, tendo que depender outras cosas coas que non me sentía tan identificada. Dios quiera que algún día, pues no sé, o Estado español pues decida que, bueno, pues venga, Cataluña, País Vasco e Galicia, pues van a ter as competencias tamén deportivas, co que poderían, evidentemente, diseñar a súa selección e participar nas competicións europeas e mundiais. Pero, bueno, para iso necesitas pues, bueno, que a política cambie, ¿no? É dicir, realmente non o vexo en todo caso, como un destrozo do Estado español, senón que vería no sentido contrario, como un reforzamento incluso para o Estado español. Para min é o maior orgullo que se pode ter, non? Representar o teu país sempre é o máximo. Pois sería unha oportunidade, non? Sobre todo polo tema das mulleres, que moitas veces temos un pouco de inferioridade nese aspecto. Pola nosa situación xeográfica, os deportistas ao final galegos teñen máis dificultades para acceder a competicións e equipos de fora de Galicia, porque ao final as distancias están aí, e sería un escaparate moi bo para que deportistas como a min puderan estar en competicións internacionais e ter as nosas oportunidades. Eu recordo precisamente nun Open de Holanda había un adestrador iraniano que andaba preguntando pola grada que onde era aquel país que se chamaba Galicia, porque os rapaces galegos sacaran moitas medallas e ele ese nome non o conocía, e veunos preguntar. Entón, intentamos explicarlle que éramos un pequeno país, inside Spain, but not exactly Spain, over Portugal, e dixo, xa sei, sodes unha pequena illa. Gustaríame moito. O que pasa é que no meu deporte, que é o atletismo, e o atletismo veterán, neste momento, iso é imposible, non? Hoxe en día as federacións deportivas galegas están baixo o pé das engaioladas, digamos, dentro da estrutura das federacións estatais españolas, e non é posible participar o día asilo do deporte internacionalmente coa federación, por exemplo, galega, e sería fundamental, nos daría moita máis presencia internacional e podría en valor realmente o noso deporte, que é moi potente e moito máis do que se pensa, porque está, digamos, diluído dentro do panorama estatal. Eu penso que para min é unha motivación en sí, representar a miña nación e o meu pobo. Creo que sería un motor moi importante tanto para a proxección de xoves deportistas, como poder dar unha cabida, e incluso eso, a nivel sentimento, eu creo que das persoas que estemos aí, sería un pulo moi importante para o noso deporte. Bueno, eu sigo peleando por eso, sabes, a mí que na dirixa importa relativamente, hai máis entrenadores en Galicia que poden dirixir, etcétera, non? A selección galega xoga actualmente o que é o europeo de seleccións, xoga tamén o que é os xogos mundiais de fútbol gaélico, e a experiencia, como comentaba anteriormente, é super positiva, non? Porque as nosas deportistas teñen máis oportunidades para poder competir, e sobre todo porque tamén o feito de poder competir como Galiza fixo que tamén tivésemos máis relación con outros povos, como pode ser o pobo bretón ou o pobo irlandés. Nada é imposible, se se traballa e demais, pois eu creo que se poden conseguir cousas, a mellor non un prazo corto, pero nun futuro pode que sí. Todo o mundo entende que un poida ser xiareiro do Deportivo, porque o Deportivo é como equipo de fútbol que representa a túa entidade local, a túa cidade, non? Ou o Celta, ou o Pontevedra. Entón, esa mesma xente moitas veces non comprende a existencia dunha selección galega. É como se o territorio de Galicia non debera de ter representación, e a cidade da Coruña sí, non? É cando menos paradóxico. Bueno, eu penso que Galicia é unha nación desde 1933, de punto de vista oficial, e históricamente de fai miles de anos. Creo que temos todo o dereito a mostrarnos ao mundo como que somos, que é un pobo, e representarnos a nós mesmos, por suposto. Eso quere decir que é posible relacionarse con outros povos do mundo a través dunha organización. Se é co beneplácito das administración, magnífico, e se non é, hai outra forma que é
unha rede social, asociativa, cultural, comunitaria, que é posible facelo. Home, Galiza ten que ter seleccións en todas as disciplinas deportivas. Eso sabe todo o mundo. E iso quere todo o mundo. Por qué? Porque somos unha nación, somos un país. Entón, esa entidade ten que estar simbolizada nun campo da convivencia tan fermoso como é o deporte. Só non queren que Galiza estea representada nas disciplinas deportivas, pois quen? Os de sempre, os que queren perpetuar os modelos do franquismo. E, bueno, cando subes o máis alto, sería emotivo. Sobre todo se ese traballo pois o fixetes na túa terra, que no meu caso sempre o fixen aquí. Home, sería algo, como digo, moi especial. Xa temos unha competición a nivel nacional, que é un Campeonato de España por autonomías, no que representamos a Galicia, pois xa dá moito orgullo, pois nunha proba así tan potente como son un xogo sería moi espectacular. Cando sona o noso himno, pois primeiramente ven un subidón, e despois tamén, pois bueno, é un pouco, entre aspas, pois, entre comiñas, é unha certa responsabilidade, non, de levar a camiseta do teu país. Foi, non sei, estar aí no banco, ver o ambiente e sentir que tú estás dirixindo a unha selección e de repente son o himno galego, moi indescriptible, sabes, non sei, é moi difícil de explicar en palabras, pero unha emoción e unha alegría extraordinaria. Sí, está claro que somos unha potencia en moitos ámbitos, no deportivo tamén. Nos Xogos Olímpicos demostrámoslo que, bueno, temos moitos deportistas aí arriba, sobre todo tamén no ámbito de deportes do mar e da auga, como o meu, que estamos aí todos moi metidos. Creo que a pesar de que hai moi bons resultados, porque os galegos somos bastante bravos, ao final, cando nos poñemos a facer algo, intentámoslo facer ben, somos tozudos, peleamos, realmente faltan moitos medios. Faltan moitos medios para os deportistas galegos poder exercer as súas disciplinas aquí en Galicia sin ter que marcharse fora, deixando a súa familia, deixando moitas cousas atrás. Pois Galicia é unha nación con unha potencia no deporte impresionante. Temos unha potencialidade brutal, sobre todo en todo o que ten que ver co mar e o espazo natural, porque aí somos potencia en si mesmos. Creo que sempre se fala primeiro dos homes que das mulleres. Iso xa pasaba antaño, cando eu era deportista de alto nivel. E vexo que todavía falta moito camiño por percorrer. Con políticas de proxección do deporte feminino podemos ter aí eu creo que un campo onde, dende logo, poderíamos influir moitísimo e chegar a unha igualdade en casi calquer ámbito, porque ao final é o reflexo da sociedade. Pero quizás o deporte é un lugar de bastante resistencia, non? Así como noutros ámbitos, fai moitos anos que a nivel de dereitos laborales, por exemplo, se conseguiron moitísimas cousas, eses dereitos, se se mira para o deporte, ainda estamos aí reivindicando, non fai tanto, non? Tamén somos potencia a ese nivel Galicia, desde Marta Bobo, que foi a primeira olímpica galega, sempre temos mulleres con moito talento que son, a pesar das dificultades, porque o talento non chega por el solo, para este tipo de situacións tamén é moi importante o apoio das administracións. Que temos as mellores deportistas, eu diría, do mundo por unidade de colectivos de xóvenes, pero eso non nos deixa ver que as mulleres siguen sin ter oportunidades de practicar deporte. Pero estamos vivendo unha revolución, a revolución das mulleres, do deporte feminino. Vale, temos grandes atletistas, grandes atletas vencellados ao mundo do mar, evidentemente, pero temos tamén grandes atletas mulleres. Estamos coa boquiña aberta, por exemplo, con Susana Rodríguez, estamos coa boquiña aberta co que representa Verónica Boquete. Mirade, ese primeiro partido de selección galega, que era no estadio de San Lázaro e que agora é
Estadio Verónica Boquete, e bueno, xa isto é unha conmoción, eu teño 2 fillas e están fascinadas, teñen a habitación chea de postres de Ana Peleteiro. A veces a loita non necesita forza, tamén coa emoción e co sentimento é posible conseguir metas. Seleccións galegas, xa!